Dous triunfos e dúas derrotas na primeira Futgal. Unión e Esteirana puideron sumar de 3 nunha nova xornada negativa para Abanqueiro e Valiño. A 13ª xornada da primeira Futgal foi positiva para dous equipos da comarca, mentres que os outros dous quedáronse coas gañas de puntuar. No grupo 5, o Unión segue nun gran estado de forma e impuxo a súa lei ante o Sporting Estrada, pero a Abanqueiro caeu pola mínima ante un rival directo como Amanecer e o Marcón poucas opcións se deu ao Valiño de loitar polos puntos. O Unión segue encadeando bons resultados e sensacións. Esta fin de semana fíxose que o seu terceiro triunfo seguido. O Municipal de Vilas abriu as súas portas para coller o duelo no que se medía o Sporting Estrada e os locais non decepcionaron. Foron collendo o protagonismo co balón e a media hora de xogo puxéronse por diante grazas ao gol de Ismael Cerqueira. Alcanzouse o descanso con 1-0 favorable aos asados e na segunda parte pouco mudaron as cousas. Os vermellos seguiron creando ocasións e defendendo con acerto. En los 67 bateron por segunda vez a meta estradense, gol de Adán Vidal que deu tranquilidade á Unión. 2-0 que xa non se volvería a mover e que lle dá 3 puntos máis aos rianxeiros, que son terceiros e están a 3 do liderado do grupo 5. Por abaixo as cousas non van ben para os equipos da comarca. O Abanqueiro non puido co Amanecer, rival directo pola permanencia, e pecha a xornada no 14º lugar. Os boirenses comezaron o encontro co pé esquerdo e pasados os 20 minutos do choque os visitantes tomaron a dianteira. Tanto inicial que no 26 se converteu no 0-2 despois do gol en propia meta de Alberto Torrado. O Abanqueiro reaccionou e 10 minutos despois acurtou distancias tras o gol de Óscar Alcalde, 1-2 co que se consumiron os primeiros 45 minutos. Na segunda metade os locais intentaron por todos os medios empatar o duelo, sen éxito. Nova derrota do Abanqueiro, a terceira seguida, que pecha a xornada 14º con 4 puntos de marxe co descenso. Na zona perigosa segue o Valiño, que tamén encadea 3 derrotas consecutivas, a última a apañada esta fin de semana no Carrasco. Os de Cabo de Cruz saltaron con gañas ao verde para medirse o Marcón Atlético, pero o conxunto local foi enlazando xogadas de perigo que se converteron no primeiro gol do choque no 26, e os do Barbanza non atoparon o oco para igualar o marcador antes do descanso. No segundo tempo a dinámica era similar, o Valiño buscaba sen éxito o camiño á portería rival para empatar, e foi o Marcón o que volveu a celebrar un gol, neste caso no 76. No 88 os locais quedaronse cun menos pola expulsión por vermello directo de Brais Castro, pero o Valiño non foi quen de acurtar distancias. Os crucenses seguen no penúltimo posto e teñen a salvación a 5 puntos. Mentres, no grupo 2, a Esteirana deu un paso moi importante na súa loita pola permanencia. Os muradáns medíronse ao Club do Mar e trouxeron 3 puntos de ouro logo dun duro encontro. O Municipal de Laracha colleu este duelo vital para os intereses dos de Esteiro e sobre o verde a igualdade imperou durante 86 minutos. Ningún dos equipos puido adiantarse ata que a falta de 4 minutos para o final, Pablo Fernández bateu a portería local para que a Esteirana sumara un importante triunfo nun duelo moi rifado. Seguen no último lugar da clasificación, pero coa salvación a 2 puntos.